Saudos, que tal, como están? Novo paso adiante para a construción do ansiado orbital. Fomento anunciou onte o inicio das expropiacións dos terreos para a execución deste enlace da zona norte que permitirá unir os polígonos industriais a AP9, a autovía de Lavacolla e a Nacional 550. A construción do enlace orbital, unha bella demanda da sociedade civil compostelá e que permitirá desconxestionar o tráfico da zona norte da cidade, está máis preto de ser unha realidade. O Ministerio de Fomento anunciou o inicio das expropiacións dos terreos necesarios para a execución desta infraestrutura. Foi nunha reunión da Comisión de Seguimento entre os gobernos central e da Xunta. As obras desta rotonda elevada e os seus viais de enlace xa saiu a concurso a comezos de ano. O enlace unirá a AP9 dende o quilómetro 64,5 co punto kilométrico 91 da autovía da Lavacolla e cos polígonos industriais a través do Parque da Sionlla. Por certo que Fomento ten previsto adxudicar en breve o enlace entre a autoestrada e a Cidade da Cultura. Seguimos con outra infraestructura vital para a cidade e que o PP exíxelle ao alcalde que clarifique dunha vez por todas a súa posición con respecto á nova depuradora. Agustín Hernández alerta de que estamos no tempo de desconto e que o que ocorre no río Sar é o problema medioambiental máis grave de Galicia. O voceiro do PP está convencido de que o único proxecto viable para a nova depuradora é o do Souto. E iso dixo a pesar da denuncia dun colectivo ecoloxista a esta ubicación e o anuncio do Concello de Ames de presentar unha querela. Agustín Hernández cree que xa estamos no tempo de desconto, polo que lle pide ao alcalde que diga dunha vez por todas cal é a súa posición. Que clarifique xa, de xeito inmediato, se acepta asinar este convenio e resolver o problema. Se acepta asinar o convenio que ten en riba da mesa, o convenio ofertado polo Ministerio e pola Xunta de Galicia para resolver o problema. Se o acepta, que o diga. E é imprescindible que ese posicionamento sexa claro e sexa inmediato. No caso de non aceptar, tamén exiximos ao alcalde que nese caso identifique que ubicación oferta alternativa á ubicación do Souto, que financiamento garantiza para a execución desa alternativa viable, se é que é viable, e tamén que especifique os prazos e a tramitación para esa suposta, entre comillas, alternativa á depuradora do Souto. Agustín Hernández lembra que a Unión Europea xa amenazou a España con sancións por un delito ambiental e máis o voceiro popular cree que o do río Sar é o maior problema medioambiental de Galicia. Creo que, sin dúbida, a situación ambiental do río Sar é a peor situación ambiental de calquera río de Galicia. É o problema máis grave de vertido urbano de toda Galicia e que nestes momentos, por desgraza, temos o triste récord de ser a derradeira cidade de Galicia que non conta cunha depuradora conforme á normativa europea. O voceiro do PP quixo lembrar que foi o propio alcalde quen se puxo de prazo finais de decembro para dar a coñecer a súa postura, unha posición que dixo aínda descoñecemos. E xa quedou adxudicado con 2 anos de retraso o contrato da xestión dos centros socioculturais. Ferrovial farase cargo deste servizo ca obriga de subrogar máis de 50 traballadores. En marzo de 2015 remataba o contrato dos centros socioculturais e facíao coa denuncia dunha dúcia dos seus traballadores. 2 anos despois, o Concello vén de rematar un novo proceso de adxudicación no que a gañadora foi Ferrovial, que estará obrigada a subrogar a 51 traballadores. Prevéese a subrogación de 51 persoas que prestan, actividades de mediación e dinamización no contrato de centros cívicos. Esta adxudicación non só ven a regularizar a situación da adxudicación de servizo de dinamización da rede de centros cívicos, sino que tamén ten como obxectivo intentar organizar da mellor maneira posible este servizo para evitar o que decía antes, a cesión ilegal de traballadores ou unha confusión entre que funcións ten cada quen, que esperemos que revirta nunha mellor calidade e diversidade na oferta e na programación de actividades da rede de centros cívicos do Concello de Santiago de Compostela. O contrato, que ascende a 1,1 millóns de euros anuais, terá un prazo de 2 anos prorrogables a outros 2. Ferrovial terá que dar servizos 42 centros da rede municipal.
Recollemos agora as queixas da Asociación de Nais e Pais do Colexio Monte dos Postes e que dende principios de novembro os rapaces do centro non poden utilizar o pabillón polas obras de mellora que se están a facer nas cubertas. Os traballos acumulan semanas de retraso e seguimos sen data para a súa finalización. A Asociación de Nais e Pais do Colexio Monte dos Postes está farta dos incumprimentos do Concello no que ten que ver cas obras de mellora do pabillón do centro. Foi o 8 de novembro cando os alumnos deixaron de utilizar estas instalacións deportivas polos traballos de reparación da cuberta. As obras avanzan a ritmo moi lento, tanto que estaba previsto que se reabrira o equipamento 22 de xaneiro e nada se sabe de cando estará listo. A AMPA asegura que os rapaces están a recibir as clases de educación física nun patio pequeno e que, por exemplo, non se vai poder celebrar o Festival de Entroido por non ter o colexio un espazo acaído para tal fin. Denuncian as nais e pais que o goberno local asegurara que a actuación estaría rematada tras as vacacións de Nadal, polo que pídenlle máis celeridade para o seu remate. En clave cultural, a Fundación acaba de traer a Santiago a exitosa exposición A Arte no Cómic. A mostra reúne a máis de 70 ilustradores que reinterpretan as grandes obras da historia da pintura universal. Por exemplo, podemos ver a versión en viñeta da Gioconda ou do Guernica. Grandes institucións como o Museo do Louvre ou o Thyssen-Bornemisza en España apostaron porque a novena arte, o cómic, tivera o seu sitio tamén nestes espazos culturais. Agora podemos ver en Santiago, na sede da Fundación, a mostra A Arte no Cómic, na que máis de 70 recoñecidos ilustradores reinterpretan grandes obras da historia da pintura universal a través das viñetas. Tras pasar por varias cidades, o comisario da exposición non quixo que desta vez faltaran autores galegos. Muchas veces intento que aquellos autores que yo incorporo, aquellas obras que incorporo, pues sean o bien de la ciudad o bien de la provincia o de la región o de la comunidad autónoma, quiero decir, donde va la exposición, porque me parece que esa investigación pues es interesante hacerla, ¿no? Esa es la razón por la que justo en este trozo de aquí, por ejemplo, están los autores gallegos de la exposición. Tenemos a Miguel Anso Prado, tenemos a Jacobo Fernández Serrano y tenemos a Brais Rodríguez. Podrían ser máis, pero bueno, estos son los tres que he seleccionado. A Fundación considera que se trata dunha proposta moi interesante dentro do panorama expositivo de Santiago e de feito quixo ser parte activa desta mostra. Así é a primeira entidade privada que incorpora aos seus fondos un cómic baseado na súa propia colección. Pero a nivel privado fomos nosos primeiros en incorporar este concepto e o fixemos co cómic Peaky Blinders, elaborado por Jacobo Fernández Serrano, que se amosa no marco desta exposición e que nos presenta unas escenas, unas páxinas oníricas, surrealistas, absolutamente persoales do creador, poboadas polos algúns dos persoaxes máis característicos da nosa colección de arte. A mostra, que pode verse ata o 15 de abril, ven de colleitar un gran éxito na Coruña, onde foi visitada por máis de 11.000 persoas, máis de 4.000 escolares. Dende a Fundación agardan repetir experiencia na capital galega, onde a día de hoxe xa contan con máis de 600 escolares apuntados para visitar a exposición. Imos con outra exposición que se vende inaugurar no Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia. Trátase da mostra Puntadas Anónimas, asinada por Encarna Álvarez Gallego, que estará na sede do colexio ata o 15 de abril. O Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia acolle dende onte a exposición da artista e psicóloga colexiada Encarna Álvarez Gallego. A mostra, titulada Puntadas Anónimas, consta de cadros nos que se empregan tecidos procedentes da actividade de costura familiar, retallos que recolleu da súa nai costureira a que homenaxea con esta exposición. Con eles, empregando unha técnica mixta que pasa polo collage e a pintura, configura un conxunto pictórico con pezas de carácter abstracto. A mostra permanecerá no colexio para a súa libre visita o 15 de abril en horario de apertura habitual. E se queren botar unha ollado pasado, saiban que esta fin de semana celébrase no Palacio de Congresos a quinta edición da Feira de Antigüidades, Coleccionismo e Vintage. O ano anterior a cita reuniu a máis de 2.500 persoas. Bonecas, teléfonos ou mobles, a Feira de Antigüidades, Coleccionismo e Vintage volve a Santiago por quinta vez e faino con forza. Serán 45 expositores que porán á venda máis de 30.000 pezas. Dende a organización recoñecían que hai un repunte moi importante das pezas dos anos 50 e 60. Y cada vez estamos ampliando ese sector porque la gente joven realmente lo que nos lo demanda. Gente joven, decoradores, todos habéis visto hoy día
en todos los establecimientos, bares sobre todo, que estamos aprovechando pues, un tipo de material de reciclaje, palés de obra, pintadas, teléfonos, toda esa decoración de los años 60, que aparte nos sirve para los que estamos haciéndonos mayor, para no convertirnos en vintage, ya no crecer más. A feira abre o venres ás 5 da tarde e estará aberta toda a fin de semana en horario de mañá e tarde. Farase o sorteo dunha peza entre todos os participantes. O prezo da entrada é de 3 euros. Toca mirar cara ao ceo para coñecer a predición do tempo que nos achega cada día Meteo Galicia. O xoves en Galicia os ceos estarán parcialmente cubertos con chubascos generalizados que poderán vir acompañados de sarabia e aparato eléctrico. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente e as máximas sufrirán un lixeiro descenso. O vento soprará moderado de compoñente oeste. O venres agárdanse ceos con alternancia de nubes e claros e chubascos, máis frecuentes no norte e leste da comunidade. As temperaturas sufrirán un descenso máis acusado nas mínimas, con xeadas en moitos puntos do interior. O vento soprará do noroeste, frouxo no interior e moderado no litoral. Para o sábado agardamos ceos moi anubrados durante toda a xornada, con algunhas precipitacións febles máis probables na metade norte. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán de compoñente norte. O xoves en Santiago agardamos unha xornada anubrada con chubascos. As temperaturas irán dos 5 aos 11 graos e os ventos soprarán de compoñente oeste. Para o venres teremos de novo chubascos, pero máis débiles. As temperaturas mínimas irán en descenso e os ventos soprarán do noroeste febles. No sábado teremos ceos cubertos que deixarán chuvias débiles pola mañá. As temperaturas oscilarán entre os 5 e os 12 graos e os ventos soprarán de compoñente norte. Imos rematando e facémolo con o noso habitual repaso pola axenda cultural de Santiago. Estas foron as noticias que marcaron a actualidade do mércores en Santiago. Non se movan, que agora chega Silvia Castiñeiras co preguntoiro no que recibe o voceiro socialista Paco Reyes. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.